é unha muiñeira composta por o compañeiro aquí, Eric Félez. Chámase Muiñeira Salceda de Caselas, composta especialmente para tocar aquí este día. Queremos facer como agasallo a Tere o Concello de Salceda de Caselas a partitura da muiñeira para que todos os que estamos aquí que toquen a gaita poidan tocala.